O Club de Remo Cabo da Cruz celebra a súa regata contra o reloxo cun obxectivo social. Dará visibilidade ás persoas con TEA e contará cunha categoría inclusiva. O deporte convértese nun espazo de inclusión en Boiro. O Club de Remo Cabo da Cruz organiza este sábado a 23ª regata contra o reloxo. Terá un formato tradicional e tamén se disputará a segunda bandeira solidaria Club de Empresas Club Remo Cabo de Cruz para darlle visibilidade a unha causa social. En vista do éxito que tuvemos ca anterior bandeira solidaria, que foi unha mostra tamén para as empresas todas que forman parte do Club de Remo, pois quixemos enfocala este ano cara a outra causa social tamén moi necesaria no mundo no que vivimos, que son autismos, neurodiverxencias de todo tipo, tanto discapacitantes como non discapacitantes, unhas con máis, vamos a dicirlo de forma vulgar, máis problemas que outras, pero penso que é necesario ir collendo conciencia, non? Queremos simplemente dar voz a esas persoas, non? Que teñen que viven con esas neurodiverxencias, insisto, discapacitantes ou non discapacitantes, porque o abanico é amplio, e a única intención que temos con este acto é dar mostra de que existen. Coa idea de estender o remo como ferramenta social e terapéutica, haberá na proba unha categoría inclusiva. Por iso, nesta edición disputarase a segunda bandeira solidaria Club de Empresas, Remo Inclusivo, a primeira bandeira BCS, a cuarta bandeira veterana feminina Somos Boiro e a cuarta bandeira veterana masculina Somos Boiro. Probas que contan co patrocinio da Asociación Boirense de Empresas para impulsar o deporte e o eido empresarial. Empezouse a traballar en liñas de colaboración en como vincular máis o Club de Remo ca actividade empresarial, posto que moitos dos asociados da AVE son patrocinadores do club e tamén porque moito do lado empresarial vincúlese habitualmente ca actividade deportiva. Non? Pues, cada ano intentando ampliar un pouco máis a colaboración, este ano lanzamos unha campaña que se chama o comercio local contra o reloxo, na que levamos xa uns días promovendo un sorteo no que por rexistrar tickets de compra na nosa web ao final participase nun sorteo de diferentes lotes de produtos, varios deles cedidos polo Club de Remo. Esta contra o reloxo seguirá o formato tradicional, polo que se disputará a un só carril. Arrancará pola mañá e rematará a tarde baténdose o récord de participación. Estimamos uns 950 deportistas e estimamos que pode haber unha afluencia total de unhas 1.500 persoas. É unha boa noticia que a xente lle gusta vir remar, que a xente lle gustan os proxectos sociais, que a xente está implicada, é algo que tamén nos agrada. E con respecto á parte tamén de convivencia, mantendo a liña do ano pasado, vamos a ter, despois da regata, despois da entrega de premios, un xantar de convivencia antes da xornada da tarde, na que van competir as categorías absolutas. E agradeceu a colaboración de todas as entidades que fan posible que se desenvolva esta actividade e que apoian o club. O concelleiro de Deportes, Marcos Fajardo, destacou a labor da AVE e do Cabo da Cruz ao converter o deporte nunha ferramenta de transformación social. Para nós é importantísimo Boiro, vimos nun nivel ahora mesmo Boiro que é para enorgullecernos todos en todos os niveis. Esta é unha mostra máis pois do bo traballo que fan as nosas entidades. Esas sinerxias son as que temos que aproveitar e, por suposto, o Concello sempre estará aí, como non podía ser de outra maneira, para colaborar dentro das nosas posibilidades e todo o que nós poidamos. Se o tempo permite, o sábado a contorno do Peirao de Cabo de Cruz acollerá esta 23ª edición da regata contra o reloxo impulsada polo Club de Remo local.